E vostede é un deses que ten medo a voar? Saiban que existen varias aplicacións que se poden utilizar para facer a viaxe polas nubes menos angustiosa. Estímase que entre un 25 e un 30% das persoas sofren aerofobia, un medo moito máis frecuente e limitante do que comúnmente se pensa. Non me gusta nada, Non, se podo ir no tren non vou en avión. Cerrar los ojos. Literalmente, cerrar los ojos y nada, intentar no pensar en eso. Para loitar contra os nervos, completamente desaconsellada a inxesta de alcohol porque mesmo pode potenciar a ansiedade. Tamén hai quen recorre a fármacos, cada quen coa súa maña. El truco es mirar a la azafata, yo creo. O sea, según cómo veas que ellos reaccionan y demás, al final es las caras. Y ahí tú ves que ellos están tranquilos, controlados. Saiban que existen varias aplicacións que se poden utilizar para facer a viaxe menos angustiosa, dende un copiloto virtual que nos vai explicando todo a unha ferramenta que nos anticipa as turbulencias ás que nos podemos enfrontar durante o voo. O medo a voar pode ser unha mala experiencia nun voo, pode ser innato ou simplemente ignorancia a que está pasando, que está sucedendo dentro do avión e por que esa turbulencia. Entonces intento explicarlle por que está pasando iso e que non é perigoso para nada. Hombre, hay un poco de nervioso te pones, pero bueno, es parte del viaje, al final siempre hay algo. A ansiedade pode comenzar moitos días antes de embarcar no avión e unha vez no aire a tensión medra podendo desembocar nun ataque de pánico. Ha ocurrido que no embarque un pasaxeiro que ven moi angustiado por ese medo a voar, decide ao final xa na porta do avión que non quere subir e non entra. Ou incluso tamén pasou que dentro do avión o pasaxeiro que pide que quere sair e non te podes negar, lóxicamente. As cifras dinnos que é o medio máis seguro, pero o medo é libre e, a fin, os humanos somos animais terrestres. Yo creo que para los miedos lo mejor es enfrentarse. Máis ou menos a lección conozco, pero... sí.